Cara ás 11:30 da mañá, a tranquilidade dos veciños de San Vicente do Grove viuse sorprendida por un forte ruído. O estrondo veu acompañado por unha gran riada que levaba ao seu paso vehículos e electrodomésticos. O medo apoderouse da veciñanza desta zona. Se sentiuse un ruido como se caera un edificio abaixo. De seguido escoitábase tamén un movimento de agua, xa bloques de cemento polo medio das carreteras, as paredes derribadas, coches movidos pola auga, encima das isletas, inundacións, unha pasada todo. Escoitei un ruido da hostia, non sei que, un ruido fortísimo, e xa vin corrín pa baixo, falou o meu irmão, chamoume polo teléfono, preguntoume, hostia, estás ben, tal, que che pasou? E xa vin que baixaba un río, meteunos o coche dentro da casa, tivemos moita sorte porque non había ninguén na casa aquí, pero destrozouno todo. Era un río de auga, nós tiñamos dous coches aparcados, tiñamos un coche aparcado aí arriba e outro coche aquí en frente da casa, e nada, un dos coches apareceu xa ali en baixo, recorreu 500 metros, e outro pasou por riba do valado e xa caeu aquí dentro. O suceso tivo a súa orixe na rotura dun dos muros do depósito de auga de San Vicente. A presión da auga provocou que a parede saíse despedida golpeando con forza a planta baixa dun dos edificios próximos. Que provocou, primeiro, que a rotura da parede golpeara contra a fachada do edificio que está apenas a 25 metros de distancia. Eso afectou a fachada dun primeiro piso e da planta baixa, pero ademais, claro, dentro había 800 metros cúbicos de auga, e polo tanto se provocou unha riada que entrou pola parte da planta baixa do edificio e que saleu por toda esta pendente. Por outra parte, as rúas colindantes ao depósito permitiron que a riada de auga discurrira hacia a praia, pero atopou 2-3 vehículos polo medio que tamén se veron afectados. A rotura provocou importantes danos materiais, pero por sorte ningunha persoa resultou ferida. Non temos que lamentar danos personales, tanto emerxencias, bombeiros, garda civil estiveron revisando toda a planta baixa e constatar que non estaban habitados en estes momentos os pisos, porque son pisos de segunda residencia. A todo lugar desprazáronse efectivos da Garda Civil, de Bombeiros do Salnés, de Emerxencias do Grove e da Policía Local. Os servizos de seguridade e emerxencias acordoaron a zona e procederon á retirada dos escombros e á recuperación do suministro de auga e electricidade pros veciños da zona. Que pasa? Que primeiro, antes de nada, temos que garantir a seguridade dos operarios e os traballadores do Concello de Grove para que podan facer eses traballos de bypass e, polo tanto, repoñer o suministro de auga. A día de hoxe non sabemos canto porque ainda está a Guardia Civil e os operarios e os bombeiros e emerxencias. Cando eles rematen e nos autoricen, entraremos os nosos operarios para intentar repoñer o suministro de auga. Segundo indica o alcalde, o tanque atopábase cheo debido á falta de consumo dos últimos días. Os informes dos equipos de emerxencias indican que non hai risco de derrube nin no depósito nin nos edificios próximos.